Aínda que se trata do trail máis curto do circuito de Arousa Norte con 13,5 km, a proba de San Isidro caracterízase pola súa gran dureza. O desnivel positivo de preto de 800 metros exixe un grande esforzo por parte dos corredores, que este ano descubrirán un novo percorrido tras a posta en valor de algúns camiños que se atopaban esquecidos. Ese a ser un dos máis corto do circuito do que conforman as 5 carreiras, tamén ten a súa fama ben merecida de que tamén é o máis duro, porque era impresionante e importante utilizar a cordilleira montañosa tan a carón dali de San Isidro para diseñar os recorridos. Recorrido que, como outro ano máis, volveremos a pasar pola Ponte das Taras, polas beiras do río Lérez, para aproveitar todo ese encanto, esa maxia natural que ten, ata chegar á Serra do Barbanza. Vamos a utilizar uns antigos camiños que estaban un pouco en desuso e que dende a Comunidade de Montes de San Isidro nos aconsellaron que empregáramos e que están rehabilitando e utilizando, pois para tamén axudar a poñer a posta en valor do rural e dun sitio tan enclave, tan magnífico como este. A organización da proba a cargo da Arousa Natureza e Ocio conta cada ano coa inestimable colaboración da Comunidade de Montes, feito que o alcalde quixo poñer de relevo. A Comunidade de Montes, a súa colaboración, a veciñanza, a implicación e tamén neste caso pois a Protección Civil que colabora e a Policía Municipal que se encargan de que pois a seguridade sexa tamén fundamental durante o desenvolvemento da proba. Os interesados en participar poden inscribirse ata o vindeiro mércores a través da web trailseries.ram ou galitimin.com. Polo momento xa hai preto de 200 inscritos, aínda que a organización agarda superar os 300.